Este é o panorama dos Montes de Rianxo neste mércores 27 de marzo, despois de que o lume arrasara centos de hectáreas dende o pasado luns. Xa extinguido e controlado o incendio, atrás empezan a quedar os momentos de tensión, aínda que a vixiancia segue activa. Hoxe estánse as cousas máis tranquilas aquí no Concello de Rianxo despois dese incendio, deses lumes que trouxeron medo e ata pánico ás distintas aldeas e parroquias deste concello. Como dicíamos, todo máis tranquilo, aínda que, como ven, hoxe está a haber labores de control para que non se volvan reproducir lumes nesta zona. Está persoal, efectivos da UME, a Unidade Militar de Emerxencias, facendo eses traballos de control. Están a refrescar aínda algúns puntos destes montes. Viamos aí ao lado varias casas da aldea de Or, unha das zonas máis afectadas. O lume chegou directamente ás portas destes veciños. Son efectivos desprazados dende León que nos comentan que a día de hoxe o seu labor é estar controlando. Eles foron parte fundamental do operativo despregado para apagar estes lumes. Un operativo que comezou escaso e foi aumentando a medida que pasaba o tempo, en o que participaron todo tipo de efectivos e veciños que tentaron por todos os medios ao seu alcance salvar as súas propiedades. Empezou, parece ser que nunha chispa, dun cable de alta tensión aí na zona de Dodro, pero despois, claro, como fixo, facía moito vento, de feito, pareceme que onte habían dado alerta naranxa para a costa, non? Entón, se soplou tanto vento que rapidamente pois achou aquí a Rianxo. Entón, empezou xa aquí na parroquia de Leiro, toda esta zona de aquí, despois, por veces, o vento incluso está arremuiñaba, estendeuse tamén hacia Rianxo, hacia a parte de arriba de Rianxo, en Rianxiño, despois tamén incluso para hacia Isorna un pouquiño. A verdade que foi, se escapouse un pouquiño das mans. Os medios chegaron así un pouquiño xustos. Houbo moitos medios despois, a verdade. Se non me equivoco, non sei se foron 11 dispositivos polo aire, ou sea, aéreos, entre helicópteros e avións. E despois, por terra, pois, brigadas de bomberos e voluntarios. Nos estuvamos de voluntarios pola tarde, a maioría dos operarios que traballamos no concello. A xente tamén, que as súas casas, houve casas que peligraron, asústase. Por exemplo, onta última hora, contábanos ali unha paisana dunha casa de aquí de arriba, de aquí da parroquia de Leiro, que, bueno, pois non facía máis que chorar, porque estaba a uns metros da casa. Entón, é un pouquinho a impotencia, ou medo. Sí, moitos veciños, que as súas mangueiras de riego, pero, bueno, fixo o que se pudo, a ver, o normal, non? Todos colaboramos. Hoxe, aínda que cun un notable cheiro a fume, a calma volve, sobre todo, aos lugares de Meiquiz e Or, na parroquia rianxeira de Leiro. Son hectáreas e hectáreas de monte queimado e vendo o panorama do que podemos chamar o día despois. Non é de extrañar as escenas de medo e ata de pánico que se puideron vivir, porque así quedaron os montes nas distintas parroquias de Rianxo. Xa ven, está todo calcinado por un lado, por outro, e así nos contaron os veciños como viviron eles esta vaga de lumes. Eu vivo en esa casa. Entón, onde chegou o lume moi cerca, aquí ao lado? Chegou na horta, porque chegou todo pola horta por alá, pero para dentro non entrou. E pasaron moito medo, supoño? Non, que aquí non chegou. Estiveron tranquilos? Estuvemos tranquilos que eu. O cardeu, a ver se non veñen os jabalís. Non, aquí non había nin fume ni nada, que a miña filla, a neta, está en Rianxo, ten unha meniña e vaina a buscar. Dixe o fillo: "Mamá, trae a meniña para Rianxo". Rianxo non se paraba co fume e todo que está de sol. Aquí nada, aquí como estaba agora. Aquí tiñan o lume ao lado da casa, pero estaban maior. Nada, non había nada. A sorte que foi este mes, imagínate que fora agosto ou setembro, cando a erva está seca. Entón, eu penso que non nos salvábamos naide, nin nós, nin as casas próximas. A noite anterior, que sabíamos que estaba aí en Bexo, preparei un motor que está aquí arriba, preparei a mangueira e a espera. Non podes facer outra cousa. E viñeron as brigadas, os efectivos, e utilizaron entón o seu material? Sí, usaron o meu, a máis o deles, lógicamente. E aquí non fixo falta que viñeran motobombas, porque tiñamos nós auga suficiente. Teño aí arriba un tanque de 35 mililitros, un tanque desos de batea,
que usaba o porriego. E entonces claro, usaron as mangueiras, axudámoslle, e dixeron, vos deixade de colume e veña hacia aquí, e o chegará a túa propiedade, brum. Tiña limpo todo arredor, se biche desa entrada, desa como está. Estaba vostede metido aquí, sí, no... Sí. Eu non sei como foi isto onde. Entre, ¿no? pois, foi eso, foi fume por todos os lados, lume por todos os lados. E lle deron ganas de marchar de aquí correndo? No, o que había aquí un montón de coches de Guardia Civil, e dixenlles, mire, en canto veña o lume por un lado polo outro, mellor, e de vos, porque nós temos por aquí escape, por aquí abaixo, tiñemos todo limpo. Ten vostede moitos cans, non sei, os cans tamén estarían bastante asustados. Os cans tuven que encerralos este a máis ala, que sea moi maior, por culpa da xente, ¿verdad? Para que non sabes como é un xoquetón. Pero non estaban nerviosos co lume, co fume? As ovellas, o cabalo, eso sí estaban nerviosos. Sí. Tuven que soltalas, e teño un rebaño, non sei, era unhas 30 ou por aí, entón solteinas para que elas se buscaran as zonas máis tal, porque non sabíamos se as cuadras a maior podía afectar o fume e morreren os animales. Entón, é que en estes casos, bueno, o normal é soltalos, e que eles, así foi, soltámoslos, anduveron por aí, dunha zona para outra, e salváronse. Hai que limpar, hai que agrupar. Toda a xente que ten as fincas separadas, digo eu, que é máis fácil poñense de acordo e agrupar as fincas deles, entón, se ten que pagar un trator, ten que pagar a alguén, vai a cara finca, nada máis. E que pasados os peores momentos, parece que o susto xa empeza a esquecerse. Iso si, esta mañá non se falaba doutra cousa nos bares da zona, onde se escoitaban o que xa son anécdotas. Tamén na escola unitaria de Rañó, os nenos aproveitaban con normalidade un día soleado, despois de que no medio da vaga de lumes tiveran que ser desaloxados por mor do fume, sen máis incidencias.